comezarán a mellorar os claros, haberá tamén teceos despexados. Le vamos a dar una sorpresa, pero no se puede enterar. Efectivamente. Xoves 13 de febreiro, hoxe en Radio Lugo estamos de festa, Hoxe, 13 de febreiro, é o día... ¡Feliz Día Mundial de la Radio! ¡De radio! ¡Hombre! ¿Qué tal? Yo bien. ¿Qué esta sorpresa? Hombre. ¿Pero cuándo fallasteis esto? ¿Ahora de repente o qué? ¡Feliz Mundial de Radio! Ahí está. Día Mundial de la Radio. Bueno, ¿no os sentáis por aquí o qué? Bueno, Ya vamos. ¿Os parece? Pues ya que estamos, nos quedamos. Venga. Vamos a echarnos bien. Así que xa sabedes que este xoves é o día da radio, non? Sí. Bueno, pois imos presentarnos, é o principal, porque eu cando chego ao estudo sempre digo moi boas tardes, benvidos e benvidas a un novo Ser Deportivos, fala Sara Meijide. Entonces, a quen teño por aquí pola dereita? Quen é? A Miguel Vázquez. Julio Flor de Pita. Carlos Llanes. Y Juan Rivas. Perfecto, xa estamos presentados, o primeiro paso xa o demos, Sodes de escoitar a radio? Sí. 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 Sí, sí. E que cadena estades escoitando? Que dial poñedes? Mira, eu sempre, La cadena Ser Ser. Deportivo. Ah, eu sempre escoito o fútbol, na Ser. Na Ser. A que sí? Sí. Por suposto no Carrusel Deportivo. Sí. Por certo, cal é o deporte que máis vos gusta a vos? Por exemplo, a ti, Miguel. El fútbol. El fútbol, de que equipo eres? No Madrid. Do Madrid. Ai, la madre, do Lugo. Pide Lugo. Ai, xa decía eu, porque ainda por riba, que Miguel me ven vestido do Lugo. A ver, Julio, ti de que eres? Que... Yo soy de Carlos Pita. Aí estamos. De Lugo. Aí estamos. Yo también soy del Lugo. Yo soy del Real Madrid. Bueno, podemos ser de moitos equipos, Vale. Entonces, Julio, vas cambiar de equipo, non? No, yo no cambio. Aí estamos, ti firme no Lugo, non? Sí, firmo. A ver, cal é o programa que máis vos gusta escoitar pola radio? Ser Deportivo. Bueno, así me gusta, así me gusta. No, mira, eu solo escoito os deportes. Por que che gusta? O fútbol, non sabes? E por que che gusta escoitar o fútbol pola radio? Porque así entretéñome un pouco. Tú atreverías a cantar un gol? Sí, sí. A ver, veña, cántame un gol. ¡Gol! De quen? De quen? ¡De Lugo! Aí estamos, vamos a aplaudirlle. Julio tamén está pedindo vez, que eres... Yo canto el gol. Gol de Carlos Pita. Aí está, e como foi o gol? De cabeza? 2-0. Ai, moi ben, así estamos. E a radio onde soledes escoitar? No coche, no móvil... En casa. En casa? En casa y en el coche. É na habitación sempre. En la habitación? Sí. E por que na habitación? Así estou sol, Estás máis ao teu aire... e nadie me entretén. Ah, que sí, estás dedicado simplemente á radio. E no coche hai un problema no coche, Carlos. Estou completamente seguro. Con quen sueles ir ti no coche? Quen suele conducir no coche? O jefe. O jefe quen é? O jardinero, Óscar. Óscar. E Óscar, cando aparca, que fai ca radio? La paga. Yo oigo a las 8 de la mañana En la tele. la noticia de la C. Así me La gusta. cadena C de Lugo. Así me En la gusta. tele. Para min a radio é unha cousa También hay... Cántame. é unha cousa que entretén e que dices cousas que non sabemos. Pa min. Efectivamente. Eso está moi Por ben. Pero, sabes a veces que pasa? Que a veces na radio os xornalistas No se ve. nos esquecemos tamén de que vos, os que nos estades escoitando, tedes moito que preguntarnos. Vos queredes facerme algunha pregunta? Por aquí, Miguel? Uy, Miguel sabe mucho, pero Tú podes me preguntar as que queiras, yo qué sé. ¿Presentaste alguna vez algún presidente de BOE? Se presentaron unha vez algún Presidente de algún algún presidente? deporte. Sí. Mi hermano es locutor de radio. O teu irmán é o locutor da radio? Está en la Radio Foz. Muy bien. Eso está moi ben. Ele levoume unha vez a onde está ele na radio. Sí, e gustouche, sorprendeute? Sí. Qué pequeñito aquello. Como é? Sí, Es más pequeño que eso. sí, máis pequeño que isto, sí. E que foi o que máis te chamou a atención cando entrache ali? O que máis me chamou a atención é que falara con presidentes, que eu nunca escoitei eso, Nada. sabes? Eso guai. é algo moi importante. Eu aquí, pois falei, por exemplo, co presidente do Breogán, co ex-presidente do Breogán, con Suso Sí. Lázare. Ti o coñeces, Miguel? Sí, de vista. De vista te lo controlado, porque ti estás ali, co bombo sempre. Tú lo sabes. Hombre, mira, tamén puden falar co presidente do Lugo, con Tino Saqués. É certo que non lle fixemos unha entrevista, todavía estamos aí agardando, pero seguro que non la dá prontiño, pero sí que puiden falar con el en algunhas roldas de prensa.
Vos fochedes algunha rolda de prensa algunha vez? No, No. me gustaría ir. Gustaría che ir? Sí, Sabes o que se fai nelas? sí, oí. Estás escoitando o que está, Sí. o que está falando, que normalmente é, bueno, neste caso, é un xogador. E ti cando chegas a unha rolda de prensa o que tes que facer é preguntarlles a persoa que está a falar. É aínda máis complicado, porque tes que intentar que te responda como ti queres que te responda. Entón, claro, ti seguro que cando che pregunta teu pai Miguel, que fixeche aquí? Que isto non funciona. El vai querer que ti lle respondas que igual estragacho o mando da televisión, verdad? Moitas veces. Ai, pero ti que fas? Vamos do bueno. Ah, ti despois sabes por onde podes, a que sí? Sí. Entonces, é unha situación un pouco complexa. Ti imagínalo, Carlos. É complicado, Sí, sí. Bueno, igual preguntei máis, Igual preguntas ti máis. Sí. É que, por que eres tan curioso ti? Así salín, non? Así salín. Que pasou, Julito? Que pasou? Me gusta de baloncesto y jugamos el Lugo y la semana que viene, el día 21, entrenamiento. Perfecto, pois tomamos nota, vale? É Mm. que nós estamos falando dos xogadores do Lugo, do Breogán, do MB, do Ensino, pero é que vos tamén sodes xogadores. Sí. En que xogades, Carlos? Yo delantero, centro delantero. E de que equipo? De que equipo sodes? Yo Yo de Real Madrid. Deportivo Lugo. Pero que colores defendes sobre o verde? Del Lugo, del Lugo. Del Lugo. Ah, do Lugo. Yo pongo dos. Rojo, blanco, Me, rojo, blanco. me dice Giovanni que Julio a la derecha. De tipo la Marcado. banda, plan. Sí. Es que el entrenador nos cambia de posiciones alguna vez. Gardamallas, tires o porteiro, Eu son un porteiro. Porteiro. Eu levo de porteiro desde 18 anos xugando a fútbol sala e incluso xugando a juveniles do Lorenzana. Pero logo tedes, pues vos tedes un nivel aí na portería que é, madre mía, é unha seguridade. É buenísimo. É buenísimo. Home, gracias. Cantas paradas pode facer aí nun partido? 5 o 6. Y si pero- gol- De 7 para arriba, ¿no? Y si en la Liga de Luis creo que vamos de cuartos. Na Liga non hai que portarse ben, que eso é moi importante. Claro. E obedecer a los monitores, a los entrenadores. Dai Mira. vos puntos por portarvos ben, non? Sí, sí. Sí. Cóntame que xa me estabas contando. Y trofeo. Como levades eso de cando vos din que non estades convocados, Uy, Miguel? no Muy mal, muy mal, yo Muy muy mal. Ai, Carlos. Lo que veamos. Una decepción. Porque estoy acostumbrado a jugar de titular. Y entonces si no me llevan me pongo muy mal. Vamos todos Sporting de Gijón. E ademais, vos a min idesme levar na maleta do coche, non? Dixeche. No. Como que non? No. Como No, yo vou te eu? llevo, yo te llevo. Tú a mí levasme, Oíste, sabes? Aquí a furleta. É verdad. É un fin de semana. Vos como vos concentrades para estar o 100% sobre o campo, sobre o verde? Como vos concentrades? Tedes algún ritual? Tedes... Verde no é verde de Sempre penso- No é natural, é artificial. Despois é artificial. Sí. Sí. Sempre pensas Sempre en que... penso nas paradas que vou facer. Se Menos vou el de- facer padre e tapa izquierda por alto. Menos el de Coruña que el de Antes do partido penso eso sempre. Para que lado tirarte, non? Sí. Parache moitos penaltis? Os penaltis resisten. Algún, xente? pero hai algún. É o máis complicado, Bueno, en fútbol sala, mira, en fútbol sala en Orense eran 3 penaltis e para os 3. Os tres? Sí. Sí. Sin embargo, a fútbol é unha portería grande, é É peor. máis complicado. E marcaronme un... Isto foi en Valencia, co Albacete, que me marcaron un penalti. Pero- Por que foi? Porque é unha portería moi grande. Pero estades mellorando unha barbaridade. Vos estades sendo un exemplo, non sei se sodes conscientes do que a unión, do que é o respeto, Respeto. o respeto ás Ah, cores, o Seoane- sexo, a todo. O entrenador Seoane sempre fala de respeto, de compañerismo e todo eso. E hai que tratar a todos de xeito igual, verdad? Sí, É que ninguén é malo, Miguel, eso explícamo aquí, ninguén é malo. Nadie. Si alguén falla nun equipo, Por que? animalo. Animalo, nunca dicirlle o malo que é. Y respeto a los árbitros. Vos disfrutades xogando fútbol, Sí. non? Vos disfrutades facendo deporte, non? Sí. E cando algún de vos se vai poñer en serio e se vai convertir nun xornalista deportivo, Poquito. xa sabedes que todos os días hai que aprender algo, non? O importante é aprender. Ala, despedímonos. Venga. Chao, chao, chicos. Chao. Hasta outra. Chao. Despedímonos a cámara. Chao. Chao. Hasta outra.